Estamos fartos das numerosas prácticas antidemocráticas do goberno de Ponteareas. Levamos máis de 2 anos de legislatura. 2 anos de constante desprezo á oposición. 2 anos nos que non contaron con noso punto de vista. 2 anos de interrupcións constantes e incluso de insultos. Dende o principio da legislatura, explicamos en varias ocasións as prácticas antidemocráticas do goberno de Ponteareas. En este vídeo explícoche algunhas delas nos últimos meses. Nos últimos 2 meses convocaron 4 plenos extraordinarios, a maioría deles convocados con menos de 24 horas de antelación, coa dificultade que isto supón para analizar toda a documentación. Incluso algo tan importante como os orzamentos do ano 2025 non foron aprobados en tempo e forma. Como que non foron aprobados en tempo e forma? Se eles mesmos din que sí, mira. Que por segunda vez é un orzamento aprobado en tempo e forma. Pois son os presupostos presentados en tempo e forma. Por suposto, creo que ven en tempo e forma. Pois sí, mentiron descaradamente. Según o artigo 168 da Lei de Facendas Locais, ten que presentarse os orzamentos antes do 15 de outubro. Ademais das graves dificultades á oposición para exercer o seu traballo, tamén nos encontramos con dificultades incluso para falar no pleno. No último pleno, a alcaldesa Nava Castro interrompiu constantemente os membros da oposición, contando máis de 20 interrupcións en escasos minutos. De feito, a propia alcaldesa ameazou con repetir esta actitude nos seguintes plenos. Mira. Vou a facer así todos os días co pleno. Eu vou a interrumpir constantemente. Pero constantemente. Non vai haber un pleno tranquilo. A todo isto hai que sumarlle a actitude de desprezo constante á oposición. Cando pretenden aprobar calquera cousa, nunca escoitan o noso punto de vista. Isto supón unha grave carencia democrática, xa que están deixando de lado as máis de 5.600 persoas que votaron a oposición. Estas graves prácticas antidemocráticas de PP, ACIP e IP non son novas e supoñen un grave problema para a democracia en Ponteareas. Dende PEC témolo claro, non queremos máis prácticas antidemocráticas no Concello de Ponteareas. E ti, que opinas?